Tiñamos medo de que esta semana non vos animarades tanto a participar, pero parece que Trapo ten sinónimos dabondo para recibir tantas respostas como cada semana. E parece que a gran gañadora é precisamente a que nos empregamos para poñervos o exemplo: trapo. Chegou de toda Galicia, ademais. Chegou de Xinzo a Burela, de Burela a Vimianzo e de Vimianzo a Tomiño. E só chegou unha variante, desde Carballedo: trapelo. Unha das que máis agardábamos foi precisamente unha das que máis veces nos enviastes, que foi pano. Propiamente, o pano é unha tea ou un anaco de tea, e tamén nos chegou desde toda Galicia. Pero, por outra banda, chegounos tamén en castelán, paño, ademais moitos rexistros. Moitos de nós non escoitáramos na nosa vida a palabra farrapo sen ser na expresión "nin farrapo de gaita". Isto non é comida nin farrapo de gaita, isto non é unha festa nin farrapo de gaita. Pero moitos de vós enviástesnolo como nós agardábamos, co significado de trapo. Por certo, recibimos unha variante que é zarrapo. Imos con rolla, ou coa súa variante, rollo. E aquí hai moita historia. A palabra refírese desde un primeiro momento ao trapo envolto para colocar na cabeza e levar algunha carga. Esta palabra utilízase sobre todo nas provincias de Ourense e de Lugo e así se reflite precisamente nos nosos resultados, porque todas as persoas que nolo enviastes, ou case todas, sodes de Ourense ou do sur de Lugo. E o mesmo que ocorre con rolla, ocorre con rodela. Tamén ven de roda, tamén era o pano da cabeza e tamén rematou significando trapo. Desta palabra tamén recibimos variantes, como rodelo. E despois dous castelanismos, rodilla e rodillo. E imos coas curiosidades. Non temos constancia da palabra lampazo. Os significados que hai recollidos para esta palabra son o de erva, o de lavazada ou dunha mancha de graxa. Trisco, en realidade significa un anaco de algo, pero históricamente consta un só rexistro co significado de retallo pequeno, en Monterroso. E podemos considerar que Monterroso está o suficientemente preto de Lalín que de alí é de onde nos chegou esta palabra. Outra palabra que non consta, repasador. Chegou de algunhas zonas da Costa da Morte e de Rois. Por exemplo, na zona de Vimianzo, o significado exacto de repasador é o trapo que serve para secar a louza. Imos cunha forte, molido ou mulido. O significado de trapo é por extensión de recheo de algo para que quede brando, protección que levaban as bestas para que non lles molestara a carga, e o trapo envolto outra vez que se pon sobre a cabeza para levar unha carga. De todo isto acaba adquirindo o significado de trapo para limpar. Recibimos tamén retal, que é un castelanismo, e que é un anaco de tea sobrante, e que en galego correcto é retallo ou retrinco. E xa para rematar temos tres sinónimos de trapo, que ademais son palabras moi sonoras e que nos gustaron moito. Un é cerello, outro ciringallo e outro fargallo. E isto é todo, moitas grazas por seguir participando, porque ademais estades sempre dispostas e dispostos aí para responder sempre que saia a pregunta. E nada, estade atentos porque mañá sairá unha nova palabra moi relacionada con esta época do ano. Chao!